Queremos que nos poñas luz, Andrea, sobre como temos que proteger as nosas mascotas fronte ás carrachas. Pois este ano xa sabes que están en todas partes, parece que temos unha plaga. O máis importante sempre é a prevención, pipetas, pastillas ou collares, aínda que utilizando calquera destes fármacos non podemos evitar que se suban. Entón, non vos levedes un susto se tedes o vosso animal protegido e vedes algún ao volver dun paseo. Neses casos, a retirada é fácil porque prácticamente estarán mortas xa. Os fármacos o que fan é xerar un ambiente hostil no animal, entón é un sitio onde non lles apetece estar para nada. Como facemos para evitar que teña carrachas, Salud? Nos lle poñemos todos os meses unha pastilla de parásitos externos e outra de internos, non? E logo tamén unha alimentación que lle metemos suplementos tamén para protexer a piel, etc., cosas desas. Eu a Kira e Lara lles dou a pastilla. Con Kira, bueno, sempre estamos tocando, sempre estamos mirando, se ten algunha cousiña ou algunha cousa, pois tamén o ves. Nós o que facemos todos os días cando chegamos, temos distintas toalliñas, algunhas específicas para, sobre todo para a piel, e esas son, bueno, o que facemos é limpiar. E que pasa se atopamos unha carracha no noso animal? Hai diferentes formas de sacalas. Este tipo de pinzas son específicas para retirar as garrapatas e as carrachas, tirar sen facer tracción, é dicir, de forma recta. Se despois de quitala a carracha seguese a mover, é que a quitamos por completo. Se non, posiblemente quedou a cabeza. Entón, nese caso, é mellor ir ao veterinario porque pode facer unha reacción alérxica ou incluso producir unha infección cutánea. É moi perigosa e podería chegar a ser mortal. Hai certas enfermedades que, bueno, rompen os glóbulos rojos nas venas do animal, no corpo animal, e iso, evidentemente, se nos imaginamos como pode ser, pode levar á morte do animal. Ti sabes que as carrachas poden contagiar a enfermidade de Lyme? No tenía ni idea. Es bastante peligrosa. Pero sí que es verdad que tenemos cuidado, una buena higiene, así un detalle, cepillándoles cada poco, te vas teniendo cuidado. Cando vostede ven a pasear a Jana, non sei se toma algún tipo de medida para que non lle piquen, para que non lle morda a vostede? En principio non, porque además eu son de andar acariciando bastante a todos os perriños que me atopo, ou seja que en ese sentido non estou moi protegido, pero bueno. Ollo que as carrachas non só cando vaiades ao monte, tamén cando estedes en parques como este, porque poden estar entre a erva. Non fagades como a min e empregade pantalóns longos, calzado un pouquiño alto e se queredes sentarvos na erva, poñedele unha especie de toalla. E o máis importante, ao chegar a casa, mirade ben as pregas cutáneas porque aí é onde pode estar agachada algunha carracha.